Boas, somos BDS Galiza e mandámoslles unha aperta moi forte ao Festival das Brétemas e desexámoslles moito éxito nesta edición deste ano. ¡Palestina libre! Moi boas, amiguiñas e amiguiños das Brétemas. Estamos aquí no Centro Social Fuscallo, nun pobo na Marxe da Galiza. Queremos desexarvos que teñamos un bo ano traballando no vos sobre tema, que fagades moitas cousiñas e que nos podamos asistir tamén a alguna delas. Nada máis, dar moitos folgos, moito ánimo e, sobre todo, ¡máis obra!